Boas tardes. Vamos a iniciar a sesión extraordinaria de plena solicitude de 4 concelleiros en primeira convocatoria deste día 29 de decembro de 2020. A actividade de control é a xestión e funcionamento dos servicios sociais do Concello de Ortigueira. Non sei quen de vostedes quere ter a palabra. Sí, está claro. Sí, non me importa. Vale, nosotros queremos este pleno porque nos preocupa desde fai tempo, como ben lle dixo a señora Isabel Rego, o ano pasado, 30 de setembro, que presentamos un pleno similar a este. Naquele momento, pois, víamos todos a necesidade de que o Servicio de Axuda no Fogar pois tuvera, vamos a decir, que outras cifras máis vamos a decir que favorables para os veciños e veciñas, porque naquele momento eran unhas cifras pois que eran insostenibles. O servicio era deplorable en aquel momento porque tiñamos unha lista de espera de 120 persoas e non lle dábamos cobertura a esas persoas cando xa tiñan pías resoltos, polo tanto, tiñan dereito a recibir servicio. Pasou máis dun ano e a situación, pois, lonxe de correxirse, seguimos manténdoa e incluso empeorando. Eu vou a comentar algo, porque isto se vía vir, pero non da hora. Se vía vir de fai xa tempo. En concreto, xa fai 2 anos. A responsable do servicio, a traballadora social, a técnica, metía un informe, unha carta informativa onde lle informaba a vostede, señor alcalde, de que se iba a jubilar e de que sería bom de que tuvera vostede en conta que con esa xubilación íbamos a ter un problema pois moi grave, porque claro, se faltaba a traballadora social, pois automáticamente o tapón iba a ser moito maior, non? Mire, lle vou a ler o que lle poñía. Dice: es necesario que se lleven a cabo los trámites oportunos para efectuar la contratación de nueva trabajadora o trabajador social con la mayor brevedad, para evitar que se produzca un tiempo de vacío en ese puesto de trabajo, no solo por la falta de atención a las personas usuarias, sino por la imposibilidad, y esto es muy importante, la imposibilidad de manejar una serie de programas, entre ellos el de ayuda a domicilio, que resulta imprescindible para el funcionamiento del servicio. Esta carta ya meteron a vostede por registro para que vostede tuviera constancia e fixera os trámites para non estar en el vacío en el que estamos hoy. Isto significa que, sabe vostede que, igual non lo sabe, vostede é o concelleiro de servicios sociales, que digo que saber, pero bueno, seguramente non. Vostede sabe que para o PAR, cada informe ten que ir biopsicosocial, e ten que estar firmado pois, por un médico unha parte e polo traballador social na parte social por outra. Se non temos traballador social non vai haber informes sociales. Se non hai informes sociales, os señores que piden o servicio non van a poder dispoñer de porque vai estar facendo tapón. Eso era o que lle decía a señora Mercedes. Claro, agora estamos con un vacío tremendo, está facendo a psicóloga o que pode unha habilitación que lle dan temporal e tal, pero non para facer os informes, sino para ir tramitando altas e baixas daquela maneira, mentres non haxa esa traballadora social. E a ver se vostede nos comenta cando vai a poder incorporarse. Pense vostede que vai a ser unha persona que entre nova nun servicio. Por todo isto, nosotros pedimos o pleno extraordinario para que se corrixan de unha maneira eficaz o servicio de axuda no fogar e que se lle dé unha solución ás persoas do Concello de Ortigueira que teñen o PIA resolto e non se lles dá servicio. É unha vergonza que este Concello teña sin atender a tanta xente. O dicíamos en setembro do ano pasado e o seguimos dicindo hoxe. Hai 116 persoas hoxe en lista de espera. E o que é peor, señor alcalde, este ano morreron 17 persoas con servicio concedido sin atención. Eso hai que facelo mirar. Eso hai que facelo mirar. Moitas gracias pola introducción. Eu creo que vai ben. Bueno, evidentemente, a nosotros convócanos como portavoces o 30 de setembro nunha reunión na sala de concelleiros na que estaba presente vostede, señor alcalde, estaba a asistente social, estaba a súa portavoz
estaba o señor Jaime Ponce do Partido Popular, estaba o señor Pita, estaba o señor Calvín e estaba pertenecente ao sindicato José Antonio, non me acordo agora do seu apelido. Estamos todos, bueno, eu coincido que servicios sociales e axuda a domicilio era un referente para o Concello de Ortigueira, igual que outros servicios como a biblioteca, a piscina, etc. E aí, nesa primeira reunión, xa se alertaba do problema que tiña a axuda a domicilio. Agora vou retomar a comparecencia do señor Cao cando di que estaba unha empresa externa. Non, a partir do 2015, polo menos estando eu de concelleira, 4 limpadoras estaban facendo as labores de limpeza no colexio. E esas 4 limpadoras que estaban facendo pertenecían ao servicio de axuda a domicilio que se tuveron que trasladar porque eran moi necesarias para atender a esa xente, a eses usuarios de axuda a domicilio. Nesa reunión do 30 de nove de 2020 estaban pendentes de atender 105 persoas. Estamos do ano 19, perdón. O sea, hai un ano e 3 meses. De grado 3 había 7, de grado 2 había 34 e de grado 1 había 64 persoas. A isto sumábase que xa o advertía a asistente social que se iba a súa xubilación. E non é unha xubilación pois dun conserxe que quere que lle diga, é unha xubilación de un técnico e que é moi necesario. Usted sabe que a poboación do Concello de Ortigueira está baseada na poboación envellecida e a situación dos traballadores nese momento xa era unha situación precaria. Non estaban dispoñendo nin de vacacións, estaban en acumulación de tareas e estaban en todos. Hai un momentiño o señor Calvín decía de que facer os PCRs, nosotros nas propostas, os centristas, nas propostas en abril solicitamos os PCRs para darlles unha maior seguridade tanto ás traballadoras como ás familias dos usuarios que atendían. É unha deixadez de funcións. Naquel momento díxonos vostede que iba a salir unha bolsa. En xaneiro iba a salir unha bolsa. Pero é que resulta que esa bolsa non solucionou prácticamente nada porque non había o certificado de profesionalidade. Agora, señor alcalde, xa sei o que me vai contestar. En xaneiro vai salir unha nova bolsa, xa contamos ca aula homologada para esas certificacións, pero a día de hoxe, como ben dixo o señor Calvín, estamos pola cola na prestación deste servicio e é unha vergonza. E o peor de todo, señor alcalde, é que desde esa reunión e desde ese pleno vostede non contou nin cos portavoces, porque además ten a sorte de que ten na oposición xente conocedora deste tema. Podíamos reunir e facerlle algún tipo de propostas, pero vostede non. É dicir, usted vai solo, usted é autónomo e mire se solo, que xa logo lle quedan nada máis que 3 no seu grupo de goberno. Non teño máis nada que dicir, estou a esperas das solucións que nos vai propoñer de cara hasta que lle volvamos a convocar seguramente no mes de marzo outro pleno extraordinario coas súas decisións que vai a tomar. Gracias. Ben, moitas gracias, señor Rego. E Ana. Gracias, señor alcalde. Ben, eu recordo que naquel pleno do ano pasado daquela o portavoz de Primeiro Ortigueira era o Dr. Pita, ao que sei que o señor Calvín moito de menos. Daquela nosotros xa presentáramos unha serie de solucións para este problema, non? Bueno, pasado o tempo, pasou un ano e a verdad que as solucións que nosotros planteamos de momento non se adoptou ninguna. Bueno, nosotros pensamos que o primeiro que hai que facer para que o servicio funcione como ten que funcionar e a xente este atendida como debe estar, o primeiro que hai que facer é ter as traballadoras non contentas, sino respetarlles, digamos, os seus dereitos, non? Daquela xa se falaba de que non disfrutaban das vacacións,
a día de hoxe creo que a situación é aproximadamente a mesma que daquela. Nosotros, naquel momento, tivéramos unha reunión coa asistenta social e preguntábamos como nun servicio no que había unhas 30 e pico traballadores non se tiña en conta xente para acudir ás vacacións de todo o mundo, non? Os que temos empresas e temos traballadores sabemos que se temos 40 postos de traballo temos que ter 45 ou 48 personas para ir cubrindo as vacacións dos demais e as baixas e todo este tipo de cuestión. Tema que neste caso pois non se tiña en conta. Claro, eso a consecuencia é que vaya pasando o tempo e que as traballadoras non poidan disfrutar do seu dereito ás vacacións. Entonces, bueno, eu entendo que iso é o primeiro que habería que facer antes de plantexarnos aumentar os usuarios ou antes de plantexarnos aumentar o servicio. O primeiro é organizarlo, sabendo que a xente que este traballando aí vai ter opción a disfrutar as súas vacacións e os seus días libres como facemos ou fan o resto da xente que traballa no concello, non? Bueno, daquela, unha das opcións que nos comentan as traballadoras e que de momento nos está facendo é reasignar o traballo de alo menos 3 desas traballadoras entre o resto, para que esas 3, creo que esa cuestión xa a falaron directamente con vostede, para que esas 3 traballadoras efectivamente queden libres para ir cubrindo as vacacións das demais, non? E a partir de aí, as solucións que dábamos daquela, agora a aula está homologada, facer máis cursos, aumentar as bolsas de empleo, pero claro, temos que ter en conta esa reorganización, non podemos aumentar o personal e non ter en conta que ese personal vai ter que disfrutar dun mes de vacacións e dos seus días libres, non? Bueno, daquela se falaba tamén do tema da empresa, bueno, non hai moito, falamos tamén da posibilidade de contratar un servicio externo, digamos, a través de unha empresa, que había algún informe da Diputación que avalaba esa posibilidade. Eu non sei se a día de hoxe esa posibilidade o Goberno ten de riba da mesa ou polo contrario a ten descartada. A mí gustaríame que, bueno, que neste caso o señor alcalde que nos dixera se esa posibilidade existe ou non. E despois, por outra banda, a mí gustaríame facer un pouco de, non sei, de pepito grillo de todos, non? E de pensar que, efectivamente, o problema da axuda a domicilio é quizáis un dos problemas que máis preocupa a xente e que máis nos afecta, porque ao final somos un concello eminentemente envellecido. As cousas solucionanse moito mellor se todos intentamos poñer boa vontade nas cousas, todos, incluyo aquí o Goberno e nos incluyo aos grupos da oposición. É verdade que cando estamos ao millor amenazando con denuncias ou con xulgado ou con este tipo de cousas, pois eu penso que todo iso non axuda a resolver os problemas, non? Entonces, bueno, por un lado, se queremos solucionar os problemas, pois non podemos poñerlles excusas ao Goberno para que non faiga nada, que neste caso é o que pasa, non? Entonces, a mí gustaría pois eso, que mostráramos todos a boa vontade de querer solucionar os problemas, ainda que estemos na oposición, e demostrar que realmente nos preocupa a axuda a domicilio, nos preocupa a xente que está desatendida e que poñamos todo da nosa parte para que este problema se solucione entre todos. Moitas grazas, Ana. Bueno, eu, dentro do orden do día, que é a situación actual da prestación do Servicio Municipal de Axuda a Domicilio e a situación contractual do persoal que presta o servicio. Bueno, eu voulles relatar todo como está o servicio, como concelleiro de Servicios Sociais no mandato anterior e neste tamén. Precisamente o mellor, o tema dos dereitos dos traballadores é unha das causas que nos acarrea o mellor os problemas que temos agora. Recordemos que no seu momento, cando entrei en este concello, as traballadoras tiñan moitos dereitos dos que non podían disfrutar. Entre eles eran o recorrido entre domicilios que non contaba como tempo de traballo, ou os días de asuntos propios, ou os días de libranza. Iso foi se regularizando todo, non?
E despois, bueno, o Concello ten a situación que ten e claro, o que falastes aí un momentiño. Entre todos temos que mirar e darlle solución. Eu teño as miñas complicacións tamén por intentar solucionar as cousas da mellor forma posible, pero bueno. Eu vou vos a decir como está a situación ahora mismo que é o que se me pide. O servicio de axuda a domicilio actualmente préstase mediante xestión directa, por lo que contamos con 45 auxiliares de axuda a domicilio, das cales un contrato de interinidade para completar a reducción de xornada por conciliación familiar e 10 contratos de interinidade para a sustitución por incapacidade laboral temporal ou transitoria. 2 contratos de interinidade por 2 anos ou ata que a provisión de prazas como laborais fixos e o resto teñen contratos laborais que ben foron declarados indefinidos ou ben superan os 3 anos de antigüedade. Eu esta situación a creí en ningún momento. Eu levo aquí este o 5º ano e eu non creí toda esta situación que hai agora mismo, pero teño que darlle solución e temos que darlle entre todos solución a unha situación que ven creada de antes. Para regularizar a situación do persoal de axuda a domicilio xa se realizaron varios trámites. No ano 2018 aprobouse a modificación da plantilla incluindo 31 postos de personal laboral fixo, categoría de auxiliares de axuda a domicilio. Na última mesa de negociación someteuse a aprobación as propostas da alcaldía relativas ao plan de medidas urxentes para mellorar o servicio de axuda a domicilio no que se contempla, entre outras, que todo o personal do SAF este a xornada completa, agás as reducións de xornada recoñecida por lei, que non estaban. Había xente que non estaba a xornada completa, pásanse todas a xornada completa. Dedicación da totalidade da tasa de reposición á provisión dos postos de auxiliares do SAF, co fin de, además, garantir unha estabilidade no emprego para poder cubrir os postos que fosen quedando vacantes, especialmente por xubilación. Pero, ainda así, é evidente que non é suficiente o persoal que temos, especialmente porque non se poden sustituir entre sí cando disfrutan de permisos ou cando se producen baixas por incapacidade laboral transitoria, temporal. Tramitouse a constitución dunha bolsa de emprego no ano 2019, cunha ampliación extraordinaria no ano 2020. Actualmente en dita bolsa figuran 37 aspirantes e aínda así non hai disponibilidade para poder formalizar os contratos, xa que o están traballando no propio Concello ou noutro sitio. Logo, son bolsas que temos, pero que en realidade son bolsas de traballadores ou listas ficticias. Non podemos contar con toda esa xente que aparece nas bolsas porque moitas veces non lles interesa. Volveremos a sacar unha nova ampliación a primeiros do ano 21, que é cando podemos sacar, no primeiro trimestre. Logo, a principios de ano, volveremos a sacar outra bolsa e volveremos a ver a xente que temos en disponibilidade. Outra medida aprobada na última mesa de negociación foi a modificación do convenio laboral, que acabamos de aprobar agora un pouco, co fin de que os contratos poidan ter unha duración máis larga e así cubrir as necesidades. Senón o que temos que facer é non renovar os contratos e quedámonos sin esa traballadora ou traballador, como nos pasou pois hai pouco tempo. Fainos falta, pero temos que non lle podemos renovar o contrato. Con isto que aprobamos hoxe, que foi un paso que demos entre todos, entre toda a corporación, xa vamos a poder facer. Co personal que estamos agora a prestar o servicio, o número de persoas usuarias atendidas no servicio de axuda no fogar nas súas modalidades, dependencia e libre concurrencia, son 96. E o número de horas ocupadas son 3.851. E temos unha lista de agarda de dependencia e o dato que teño son 115 personas. E Valentín dixo 116, pode ser alguén de máis que se dá de alta hoxe. Bueno, 115 ou 116, ainda así, son moitas. E o número de horas disponibles para atender 1.352. Na mesa de negociación tamén se acordou que paulatinamente se fose reorganizando o servicio co fin de que o personal se pudese sustituir entre sí, pero iso vai levar tempo. É verdad que falei que as traballadoras de axuda a domicilio para ver unha posibilidade de reorganización para que quedasen, digamos que 3 persoas libres ou liberadas, de 3 a 5 persoas liberadas, para que esas 3 ou 5 persoas puidan ir dando os descansos ás outras. Falamos tamén. Non se para de mirar opcións e medidas. Para aumentar o servicio,
para aumentar o servicio, dado que non podemos contratar a máis personal, porque eu quería dar atención a todas estas 115 máis as 96, ou 116 máis as 96. Pero canto personal temos que meter no Concello máis? E podémoslo facer? Esa é a cuestión. Non podemos contratar a máis personal, porque parece que a única forma viable, que eso xa se estudiou no seu momento, é acudir á contratación externa do mesmo. Ben na súa totalidade ou ben nunha parte, que pelea, que levamos durante anos con isto. O informe do secretario inclínase a que o servicio únicamente se xestione dunha forma, é dicir, ou ben con personal propio ou ben a través de contratación externa. A min gustaríame que solamente tivésemos que contratar unha parte do servicio, diferenciándose ben por grado, como nos de dependencia, ou por outra circunstancia. Esta fora unha das opcións, por grado. Mesmo a traballadora social Mercedes no seu momento dixo que iso era bastante complicado, incluso facer a separación por grados. Pero bueno, a traballadora social nova, candente, pois decidirá cal é a mellor organización e a mellor opción. De todas formas, según advirte o secretario no seu informe, para que unha entidade privada poda hacerse cargo de parte del servicio de ayuda a domicilio, es preciso modificar su forma de gestión. El expediente que se tramita a tal efecto deberá determinar cuál es la forma más sostenible y eficiente de entre todas las posibles. Se recuerda que la corporación municipal no tiene facultades discrecionales en esta materia. Por ello, una vez determinada la forma óptima de gestión, deberá dotarse esta necesariamente. Esto puede significar que la fórmula propuesta, gestión directa con participación de entidades privadas, no sea la que finalmente se aplique. Eso está no informe de secretaría que o tedes todos, que o teñen todos. En canto e calquer duda ao respecto dentro da parte jurídica e legal, como sabemos todos, podese consultar donde sea. En canto a traballadora social, está convocado o proceso selectivo para a constitución dunha bolsa de emprego para a provisión de traballadores sociais. Presentáronse e admitíronse 20 persoas. Asistiron para a realización do primeiro exercicio 10 e superarono 5. O próximo exercicio será o día 13 de xaneiro. O tribunal está formado por traballadores sociais e técnicos da administración funcionarios dos concellos de Narón, das Pontes, de Mañón e o secretario deste. Un tribunal moi amplio, con moitos técnicos, que escollerán pois, o que lles parece a persona máis capaz, máis capacitada para facer este traballo. Coméntase moito que o problema que pode vir dun tema de organización, pode ver, nosotros non nos podemos meter na organización do servicio, e que hai outros concellos que fan outro tipo de organización, que traballan tempo corrido de lunes, pasan todo o fin de semana hasta mediados da semana durante uns días e despois fan as libranzas, como é o caso do Concello de Cedeira. Fálase de moitas cousas, non? Din que as traballadoras que temos aquí que deberamos dar atendido isto máis, vamos a ver, non o sei. E o que sei é que facemos todo o que podemos, que todas as persoas que necesitan asistencia, como ben decides, que non damos pegado, porque tendríamos que ter unha plantilla logo do doble, e o Concello de Ortigueira non pode soportar toda esa plantilla, e dentro do que nosotros podemos, temos que facelo o mellor posible. Eu agradecovos a todos a vosa colaboración, e en ningún momento, e ben o sabedes, que non é que por gusto este metido nun proceso judicial, é que naquele momento había que buscar unha solución ou desatender as persoas, que despois administrativamente non sei, e xurídicamente non sei que consecuencias me pode traer, pero en ningún momento o fixen por desatender a nadie. E as traballadoras tampouco. Mirei sempre a forma de que tuveran os seus descansos, ou elas saben, e dino además, que de alguna forma é un servizo moi complicado. Paréceme, con pouco de mellor de sarcasmo de Isabel, que tamén está ben dentro do que é a súa forma de ser, que parece que o sarcasmo que dices que eu vou a ter xa solucións, que vai haber agora un centro homologado. Eu creo que non teño que estar orgulloso do centro homologado, que temos que estar
o mellor todos, porque eu penso que ben para todos. E aí, pois, faránse os cursos que hai que facer, e o que nos interesa é ter unha lista real de personas que estén dispostas a entrar no servicio de axuda no fogar e que as podamos ir contratando, pero que sea real, que non teñamos 35 e que ao final sean 10 ou 12 e das 10 ou 12 as 10 xa temos ocupadas, xa temos todo ocupado. Agora nos fai falta unha máis, hai pouco que tuvemos casi vamos, agotado todo, que non tiñamos outra solución. Que se fixo mal ou ben? Bueno, eu non sei. Hai quen di que as escolas taller ou os obradoiros de emprego que estaban moi ben no seu momento. Bueno, ainda hai tempo de volver a eso si tal. Dende logo, como dis ben, ou a Diana, o Concello de Ortigueira ten unha población moi envellecida e cada día hai máis necesidades de personas para a atención e nosotros vamos a chegar hasta onde podemos chegar, todos. É o que vos poido decir. En ningún momento se me pode decir que o servicio se desatendeu, porque non é así, non é certo. O plan de medidas urxentes, pois demos acordado a maior parte, casi todas. E as persoas que estaban facendo as labores de limpieza no colexio, eu creo que compartiredes comigo que non era que facendo falta no servicio de axuda no fogar, que non era o sitio para estar ali. As persoas que estaban aquí, pero xa anterior ao meu mandato, que estaban facendo xornadas parciais porque querían facer xornadas parciais en algúns casos, e algunhas querían facer a total e outras querían manterse en xornada parcial pola súa vida. As que non puderon xustificar a xornada parcial teñen que estar en xornada completa, a non ser que teñen persoas de dependencia ou nenos ou unha razón de familiar. E despois o informe de secretaría de moledor. E claro, eu teño a miña situación, como me recorda Valentín continuamente, as portas dos xulgados, os xulgados vai calquera, pero vas a defenderte, non hai vergonza ninguna. Eu avergonzaríame se fora por coller o que non é meu ou por outros motivos similares, por poñer e por atender as persoas que necesitan. A mí non me dá vergonza, saia o resultado que saia, porque non me quedaba outra. Ou abandonar os que necesitan alimentos ou medicamentos, ou expoñerse a eso. Ser alcalde supón estas cousas, non pasa nada. A conclusión do secretario no seu informe é moi clara, e tamén a quero ler. Se mantiene el pronunciamiento de que no es posible simultanear la gestión directa e indirecta sobre un mismo servicio. No obstante, es posible subdividirlo atendiendo a las prestaciones ofrecidas a los usuarios, grados de dependencia, territorio, división o cualquier otro criterio objetivo no discriminatorio que se considere. En base a esta división, el Ayuntamiento debe determinar con precisión qué partes del servicio se mantendrán como gestión directa y qué partes serán encomendadas a entidades privadas. Pero non nosotros, nin eu nin vosotros vades a poder facer isto. Isto teñen que facer os técnicos, o servicio técnico. E ainda así, despois, ele vai pasar o filtro, o servicio jurídico, e vai nos dicir se se pode facer ou non. Pese a todo, dado que estamos ante un caso controvertido sobre el que non parece haber unha posición doctrinal uniforme, non é cousa da alcaldía, pode optarse por seguir el criterio da Diputación Provincial, que comentabas, Ana, perfectamente fundado jurídicamente, e acordar que todos os usuarios que non sean atendidos por el personal de la plantilla municipal sean atendidos mediante fórmulas de gestión indirecta sin hacer la división del servicio que se propone. En este caso habrá que adoptarse todas las precauciones necesarias para evitar la confusión de plantillas. Por ello deberá marcarse una separación clara entre los usuarios atendidos mediante gestión indirecta y los usuarios atendidos directamente por personal municipal. Cuestión que habrá que acordarse caso por caso desde los servicios sociales por orden de entrada, respetando, eso sí, las prioridades marcadas por la ley. Con independencia de lo anterior, para que una entidad privada pueda hacerse cargo de parte del servicio de ayuda a domicilio, es preciso modificar su forma de gestión. El expediente que se transmita a tal efecto deberá determinar cuál es la forma más sostenible y eficiente entre todas las posibles. Se recuerda que la corporación no tiene facultades discrecionales en esta materia. Por ello, una vez determinada la forma óptima de gestión, deberá adoptarse esta necesariamente. Esto puede significar que la fórmula propuesta, gestión directa y participación de entidades privadas, no sea la que finalmente se aplique.
É dicir, que podemos poñernos patas arriba. Farase o que os técnicos digan no seu momento e iso que digan vai saber se é legal ou non é legal. E nada máis, non hai outra forma. Deixadez, aquí en este caso, ninguna. Que vostedes, ao mellor, o sepan facer mellor que min, bueno, pode ser, para iso estamos todos para colaborar e ver se o podemos facer así. Ojalá que sí, se é ben para todos. Se mañá é meu pai, ou meu pai non para descansa, pero miña mãe, ou calquer familiar meu, e necesito o servicio de axuda no fogar, ou calquer veciño, que para mí todos son o mismo. E para vostedes o mismo. Bueno, non sei se teñen algo máis que dicir. Eu, con respecto a isto, máis nada. Non teño o que teño, non teño outra cousa. Bueno, é o que vos poido dicir. Ojalá pudera dar unha solución aquí a todo isto. Ou que vostedes me deren a min. Mira, isto fais así, así e así. Decimos aos técnicos que o estudien e tal, pero onde está a proposta de como se pode facer así? Ese é o tema, sabendo que ven para todos. E saber esa palabra. Ou, bueno, dame igual. É igual, non? Eu xa lle din a solución naquel pleno, e lle volvo a repetir agora. Cando nosotros entramos, estaba a señora Auri, eu decía que Servicios Sociais necesitaba o 20% cando menos do presuposto. Pois ese 20% se iban a solucionar todos estes problemas que vostede está dicindo. E eu lle vou dicir como está o SAF de Ortigueira. Vostede dá uns datos, eu os digo de hoxe. 5.203 horas disponibles, 3.749 utilizadas e 1.404 que quedan en el aire. Eso supón o 45% da atención. O 45% da atención. Eso non son números explicables baixo ningún concepto. E claro, vostede ten a mala suerte que eu me dedico a isto. Entón, claro, aí é onde temos un problema. Este ano morreron personas sin atender. Eso é unha vergonza, señor alcalde. E vostede está no juzgado non porque non atender a xente o quixera, non, porque levaba unha empresa sin contrato non sei canto tempo, e por eso está no juzgado. Pero non me contas de que é por atención tal. Eu xa sei que vostede ten a mellor intención, que eu non dubido iso. Por suposto, como vou duvidar iso? Agora, le estou dicindo que se equivoca de plano. E mira se é así que se equivoca, que lle vou ler unha frase textual, entrecomillada, de un pleno de fai, pois mire, no 22 de 4 de 2019, eu non estaba aquí. E pon, comillas, de feito, a pesar da apertación da Xunta de Galicia e das propias persoas usuarias, o custo do servicio supón para todos os concellos un gran esforzo orzamentario que se soporta, sobre todo, polo 20% do erario municipal e con un custo que tamén colaboran as persoas maiores coa súa cuota. Este custo medra cada ano por mor do envellecemento e a pérdida de autonomía da poboación, que require cada vez un maior número de horas para ser atendidos. Sabe quen dixo isto, señor alcalde? O 20%. Xa ve? Sabe quen o dixo? O señor Ángel de Novas. Este o dixo, non eu, o dixo ele. Entón, esta solución claro que existe, pero hai que tomala. O que non pode é que viñamos un ano despois con estas historias. E non me fale de dereitos dos traballadores. Están as traballadoras sin vacacións. Isto é unha administración pública. Isto non é unha empresa de negreros del algodón. Isto é a administración pública. Como non van a ter as súas vacacións unha traballadora? Nunha administración pública. Pero en onde estamos? Que dicen os sindicatos? Pero que din? Que din? A mí me gustaría saber. No século XXI, unha traballadora da administración pública non ten disfrutadas as vacacións do ano 20. A mí que me explican isto, porque eu non entendo. A mí me gustaría entender. E non entendo, señor alcalde. E non crea vostede que le teñe manía. É que o que non pode suceder é que morran personas sin ter o servicio tendo reconocido o PIA. Isto non pode ser. Isto é insoportable. E, polo tanto, a mí o que me gustaría é que se lle puxera de unha vez por todas solución. Para isto necesitamos cartos. E eu lo dixen a Auri no seu momento e me dixo que era imposible, que non se podía meter el 20%. Seguramente, se podemos ver vostede eses plenos, pois verán como a señora Auri e tal. Pero mire, o señor Ángel me dá razón nese pleno do ano 19. E por que digo eso do 20%? Non é que non se me ocurreu a mí un día pola mañá, non. É porque iso é o necesario para un concello como o noso. Porque temos, como dixeron as dúas compañeras,
temos unha población moi envelhecida e isto, en vez de mellorar, vai a ir a peor, porque cada vez temos a población máis envelhecida e a xente, pois nos gusta vivir anos. Que quere vostede? Claro, se nos dera por morrer, pero non, queremos vivir anos, pero queremos vivir anos con calidade. O que non pode ser é que, claro, morramos, imagínese, en Insua ou no Yermo por aí, pois persoas que viven solas desatendidas, non? Creo que tuvemos un caso recientemente, pero eso é o que temos que solucionar como corporación municipal. E eu lle dou a miña mão para que nos poñamos as pilas e para que isto non suceda. A mí me pregunta moita xente, é que teño revisión de grado de dependencia solicitado, pero é que hai un tapón. Hai un tapón. E o está dicindo a nosa traballadora social, que agora está jubilada, xa lo dicía aí nesa carta, de fai 2 anos. É que lle está dicindo cal vai ser o problema. E agora se vai é que vamos pasar 7 ou 8 meses moi mal. Porque é que non se está facendo ningún informe. Todo eso vai a generar unha lista de espera brutal. Iso é o problema. E non o pode facer a psicóloga. Non, teño que facer a traballadora social. Por iso xa tiñamos que ter. O par ábrese con unha tarjeta. E a tarjeta tenha que ser a da traballadora social. Non vale o de outra persoa. Ainda que lle habiliten a psicóloga, non vale. Ten que ser a traballadora social a que fai o informe. E con esos informes é como se van a facer logo pois as entregas de pía ou que sea. Pero sin eso é imposible. E polo que me dicen, hasta febreiro ou marzo non vamos ter traballadora social. Cada mes que pase, pense vostede que se vai a ampliar esta lista, vamos pasar dos 150. Porque ahora mismo están chegando informes. Hai xente que pideu revisión, hai xente que está iniciando novo, hai xente que xa ten grado 1, hai xente que vai pasar de grado 1 a grado 2. Todo iso pasa todos os días neste concello. E o par se actualiza todos os mércores. Todos os mércores. Por lo tanto, eu que lle digo, e non lle veño aquí a reprochar nada, fágame caso. Eu que lle digo aquí hai que solucionalo. O ano pasado viñamos con unhas cifras, este ano vimos cas mismas. Cal é a diferencia? Que morreron polo camiño xente sin atención. Esa é a diferencia. Podemos permitirnos eso? Sí ou non? Eu creo que non. Eu creo que non. E nada máis, non é outra cousa, nin é por levar ao xulgado, que non me interesa, señor alcalde, que créame que non me interesa. Eu o que quero, para iso me presentei, e para iso estou aquí, para facilitar a vida das persoas. E este é o meu campo, e non me diga como está a situación, porque a vexo todos os días, por desgracia para nosotros. E fálame caso, non me gusta vela. Non pense vostede, ou como dicía a señora Franco, que non, a oposición, en este caso, non podemos estar ni un lado ni outro. Hai persoas que están sufrindo. E non hai outra historia. E o Poder Judicial, señora Franco, vou a decir, está por encima de todo. Non é que si se denunciou, non, para iso está o Poder Judicial. Si se fan delitos ou se cometen, pois serán eles os que o determinen, non vou ser eu. Serán os xuíces, para iso están. E nada máis, señor alcalde, eu lle tendo a mao para facer o traballo e para poñernos as pilas. Pero hai que facer as cousas e vostede ten que concluir comigo que esta carta leva 2 anos. Por lo menos, non, debía de ter esa previsión de que eso iba a suceder. A señora iba a se jubilar. Sí, quer decir, non foi que ve un meteorito e... Non, isto xa se sabía. Moi ben. Pero digolle unha cousa, vou dar a palabra a señora. Digolle que hasta que a señora Mercedes se retirou, tampouco se pode facer o proceso. Se non pregunte yo ao señor secretario. Hai 2 anos, señor alcalde. Pregunte yo ao señor secretario esa que lle acabo de dicir. E por outro lado digolle que o proceso da nova, acabo de dicir antes, xa se fixo o primeiro examen, pasaron 5, agora o día 13 de xaneiro, e o segundo examen, eu non sei onde ve vostede os 8 meses. Non, digo de lista de espera que lle vai a vir aquí. Cando tome posesión esa persoa, que será en marzo, ela vai empezar a facer informes do retrasado. Non sei se me explico, a mellor non me expliquei con claridade. Non o sabemos, primeiro vamos a deixar entrar. Non, é que todos os días, señor alcalde, todos os días chegan informes. Estou de acordo, bueno. Tamén é fácil entender. Bueno, tamén me digo que nosotros facemos o que podemos. Eso non o nego. E a Xunta non é suficiente. A Xunta fai o que pode, pero desde que unha persona... A Xunta lle está dando as horas e vostede non as utiliza. Espere que lle vou contestar. Nosotros no noso concello pode, non sei, quizás houbera xente que
que tristemente faleceu e tiña solicitada Fica dependencia. pa dúda. Pero tamén lle digo outra cousa, tamén seguro que falleceu xente que ten solicitada a valoración á Xunta de Galicia e hasta 8 ou 10 meses non lle fan. Pero sabe vostede que é o que sucede, verdad? Non sei Lo o que acabo de sucede, dicir. pero Os este... concellos fan tapós. Sí, Ve claro. vostede isto. Claro, iso Claro, si non todos é culpa da funcionaran Xunta como de... tiñe... Home, claro. Non é culpa da Xunta, é culpa dos concellos. Hombre, por supuesto que é culpa Muy do ben, concello. bueno. Do concello de este. Non Claro. todos funcionan así, cuidado. Entonces- Vai vostede a Mañón. Xa verá como non funcionan así. Canto tardan- Claro, canto aquí tardan- está. Canto tarda en facer a valoración en Mañón? Canto- Exactamente igual. Non, mira, Mañón ten cero listo de espera. Vale, pero cando hai Pois un aí o caso... ten, vostede, un concello embellecido igual que o noso. Cando hai un caso, canto lle tardan en Mañón en facer a valoración da Xunta? Exactamente igual que en Ortigueiro. 8 ou 10. Exactamente igual que en Ortigueiro. E fai- Eu falo de pías resoltos. Esa Pías persoa- resoltos. señor Non Valentín- pías que estén en trámite. Resoltos. Señor Valentín, esa persona morreu tristemente sin valoración. Sin valoración, sí. Ten a Estou pala- falando ten a palabra, de Isabel. pía resolto. Bueno, Sí, Independiente- entendo moi ben, pero eu tamén, e os veciños tamén entenden. bueno, Sí, eu é que eu entendo entendo perfectamente, pero a situación foi plantexada en setembro do ano 2019 e vense un ano e 3 meses despois ca modificación puntual do convenio colectivo para mellorar a situación laboral das traballadoras. Un ano e pico. Vale. Non vou dicir, vou facer moi corta a miña intervención. Aquí, vostede acaba de dicir que lle fixo caso, que lle fai caso aos servicios de secretaría e intervención. Volvemos a decir, en axuda a domicilio, Secretaría, señor Rego. secretaría, vale, pois secretaría, vale, secretaría, pero en cambio, en cuestión de limpeza non lle facemos ni a secretaría ni a intervención. Vale, ustedes tiña razón o señor Cabrín que utilizan. Non, señor Penabad, non utilizo sarcasmo. Sei o que me iba a decir. Sei que me iba a decir que agora, cando va a aula de homologación, todo vai ser maravillas, porque iso dixo en xaneiro do ano 2020 e estamos na mesma situación. Por outro lado, pasouse a ollar vostede pola cabeza, xa que é vostede concelleiro de Servicios Sociales, e dado que a tendencia debida a despoblación e que tarde ou máis cedo vamos ter que os concellos unirnos na prestación dos servicios, usted pensou, como eu estou dicindo unha tontería, que fixera labores durante 2 ou 3 días a asistente social do Barqueiro, a asistente social de Cerdido, a asistente social de Cariño, porque mire, o técnico de empleo está aí pagando o Concello de Ortigueira, o técnico, a orientadora laboral está aí pagando o Concello de Ortigueira e tamén beneficia os... Puídose facer tamén un convenio, eu non sei, pasouselle a usted pola cabeza facer iso. E, señor, dixo unha palabra que repite vostede continuamente. Esta é unha situación non creada por min. Non, evidentemente, xa viña de antes. E xa lle dixen, e voulle responder o mismo que lle dixen. Cando vostede se presenta no 2011 para ser alcalde, é porque hai un proxecto para mellorar o que había. Se vostede non é capaz no 2020 de mellorar, é que vostede non tiña un proxecto. Non teño máis nada que dicir, señor alcalde. E o sarcasmo, non. Dígame entonces, en todo caso, que son como medio evidentes, en tono de humor xa. Mire, voulle dicir o que pouca cousa. Claro. Eu presentome licitamente no ano 2011. No, interésame solo das competencias da asistente social. Eu O resto é política. Escoiteina, señora Rego. Sí. Vou lle decir, educación é moi importante. Non me gusta o que lle quero dicir, señor Mura, xo sei. Pero vou lle decir, podeme deixar falar ou... Como, sí, como Bueno. queira. Presentome licitamente no ano 2011. Evidentemente. Con toda a ilusión, a arreglar todo o que tiña que arreglar. Algúnas cousas pódense, outras non se poden. E voulle dicir, no 2015 veu vostede comigo. Pero era da Escoite, Facenda, escoite. non era de Servicios Ai. Sociales. Que raro. Claro. Pero sabe, a parte económica sí que sabe cal era e cal era a situación do Concello, o que podemos facer e o que non podemos facer. E hai un presuposto que todavía está prorrogado. Se quere, volvo yo a facer. Señora Rego, deixe o cinismo. No, Sí. deixe usted, señor alcalde. Sabe de sobra, o tempo deu a razón.
E os veciños e veciñas, chegado este momento, non te saben o non que te hai. palabra, Non lle vou dicir máis nada, señor Vale. alcalde. Non lle vou dicir máis nada. Bueno, pois pouco dixo logo. Tes palabras en necesitas? No, No. xa non vou entender. Bueno, pois logo, contestado todo, pero, bueno, agradecerles aos traballadores do servicio do fogar en nome de todos, non no nome do goberno solo, senón tamén de toda a corporación, todo o esforzo que están facendo. Comigo colaboraron sempre moito, desde o principio, siguen colaborando. E saben que estamos facendo todo o posible porque lles poidan disfrutar as vacacións e teñan os seus dereitos. Pensen vostede o que queiran, pero é así. E, bueno, tamén quero deciros que feliz ano novo a todos, que sexa mellor que o 2020. Felicitar tamén a todos os veciños e veciñas que lles desexamos en nome como alcalde, en nome da Corporación Municipal, que teñen un feliz ano novo e que haxa solución a través da vacuna para o tema do COVID e que tamén, bueno, que no Concello de Ortigueira que nos veñan cousas boas e que podamos entre todos sacalas adiante. Boas noites a todos e levantamos a casa.